En definitiva, o que estamos é aproveitar unha oportunidade. Por iso, que quixemos presentar no día de hoxe este proyecto de reforzo que estima un investimento de preto de 10 millóns de euros e que, en definitiva, permítenos aproveitar este momento para garantir o futuro do abastecemento de auga de toda a área metropolitana da Coruña, en definitiva, para blindar as necesidades de recurso hidráulico desta zona tan importante do noso territorio. Comezaba a miña intervención falando dos inicios do abastecemento á cidade da Coruña, fai 100 anos, e creo que coas dúas actuacións tratadas hoxe, a asinatura do convenio de cesón do Encoro e o reforzo do sistema, nos estamos preparando para que estas actuacións sirvan á cidade da Coruña durante os vindeiros 100 anos.